Esta radio debe continuar por dous motivos, principalmente. Uno, máis importante, porque recolle moitas temáticas sociais e de defensa dos dereitos das persoas que non é fácil que salgan outros medios de comunicación. E logo tamén porque se trata de unha iniciativa voluntaria de diferentes persoas que merece ter o seu espacio.